A reforma laboral pactada polo bipartito, a COE e os sindicatos non gusta ao BNG. Dende a formación consideran que este novo acordo non rompe coa reforma do PP e que as melloras introducidas son escasas. É unha auténtica estafa, non? É un blanqueo da reforma laboral do Partido Popular do ano 2012. Unha reforma laboral que aquela altura denunciamos como tremendamente lesiva para a clase traballadora e verificouse que foi así porque aí están os datos de precariedade, de temporalidade, de un auténtico exército de mulleres e homes traballadores pobres. O BNG sinala que con esta reforma o bipartito non cumpre co pactado na investidura. Tamén critican que a reforma fose aprobada vía decreto e non no Congreso dos Diputados, evitando que o resto de formacións puidese introducir melloras. Un dos puntos que máis molesta ao BNG é o da falta de protección pros traballadores. Que despedir sigue sendo tan fácil e tan barato como co Partido Popular, porque non se recuperan os 45 días de indemnización ou, por exemplo, sigue sin ser necesaria a autorización da autoridade laboral para poder levar a cabo ERES ou despedimentos masivos, co cal mantemos a situación actual onde vemos que empresas incluso con beneficios e incluso beneficios multimillonarios poden despedir sin ter que justificar absolutamente eses despedimentos. Outras das críticas van destinadas á facilidade para que as empresas modifiquen as condicións laborais e a distribución da xornada laboral, unha situación que se dá, segundo advirten, por dar prioridade aos convenios estatais. Os convenios galegos non estén por encima dos estatais ou os provinciais. Iso significa que negociacións que se fan en Madrid, en moitos casos de sectores, estamos vendo o tema da conserva, que non teñen en Madrid, pois non teñen coñecemento de cal é a realidade, acordan ali uns convenios que logo resulta que non se poden mellorar aquí en Galiza. En contra desta reforma laboral, o BNG comezou a mobilizarse en diferentes puntos de Galicia, como en Vilagarcía. Nas vindeiras datas continuarán as manifestacións, así como o reparto de información e as charlas para mostrar o seu rexeitamento a esta nova reforma.